Arrancamos a segunda semana de contrastes aquí en Canal Rías Baixas e facémolo viaxando ata a comarca de Noia. Esta noite imos ofrecerlles o Contrastes Lousame cos candidatos do Partido Popular, o Partido Socialista e o BNG. No seu debate terán ocasión de expoñer as ideas para esta localidade. Vémonos de contado no Contrastes Lousame. Que tal, saudos? Terceiro Contrastes electoral aquí en Canal Rías Baixas. Como sempre, cada concello terá o seu debate, ademais en horario de máxima audiencia, ou se o prefiren a través da nosa canle de YouTube. Hoxe é a quenda do concello de Lousame. Nas redes sociais poden mandarnos comentarios empregando o cancelo Contrastes Lousame. Se lles parece, saudamos xa os candidatos que nos visitan esta noite. Candidata do Partido Popular, Teresa Villaverde, moi boa noite. Candidata do Partido Socialista, Ana Domínguez, moi boa noite. Hola, boa noite. Completa este Contrastes que dedicamos ao concello de Lousame o candidato do Bloque Nacionalista Galego, Anxo Moledo, moi boa noite. Boa noite. Benvidos os tres ao Contrastes. Se lles parece, da man do noso compañeiro Franco Uselo, marchamos ata Lousame na procura de máis datos. O concello de Lousame, na comarca de Noia, ten unha superficie de algo máis de 93 km². O municipio continúa perdendo poboación. Segundo datos do Instituto Nacional de Estatística, nestes momentos conta con 3.210 veciños. No 2019, o Partido Popular mantivo a súa maioría absoluta. Os populares incrementaron a súa representación no pleno, acadando 7 concelleiros, grazas ao apoio de 1.102 votantes. O PSDG mantívose como segunda forza, mantendo os seus 3 representantes. Iso sí, incrementando lixeiramente o número de apoios colleitados, chegando ás 589 papeletas. O BNG foi a terceira e derradeira forza en contar con representación. Logrou un único edil, logo de sumar 206 sufraxios. Deste xeito, Teresa Villaverde mantívose á fronte do concello durante estes últimos 4 anos. A popular é a alcaldesa deste municipio dende 2012, tras a dimisión de Santiago Freire. Foi reelixida no 2015 e no 2019, nos dous casos con maioría absoluta. Iso sí, no 2019 desapareceu da escena política local o Partido da Terra, formación que no 2015 conseguiu facerse un oco no pleno, mesmo contando con máis votos que o Bloque Nacionalista Galego. Hai 4 anos apenas deu conseguido un 100 de votos. A participación nas anteriores eleccións municipais foi do 69%, é dicir, medrou en 2 puntos en comparación cos comicios de 2015. Bueno, pois xa temos toda a información en riba da mesa, así que arrancamos coa rolda inicial na que cada un dos candidatos aquí presentes se pode dirixir á nosa audiencia, en especial, como non, aos seus veciños e veciñas. Comezamos pola candidata do Partido Popular por ser a forza máis votada no 2019. Ten 60 segundos a aquela cámara. Boas noites a todos, gracias por invitarnos a este lugar democrático de debatir. Quero saudar dende aquí aos veciños dicindo que me presento con toda a ilusión, con toda a forza e con todas as ganas de seguir traballando por todos os lousamiáns e lousamianas. Quedan por diante, quedan os comicios e despois, se me dan a oportunidade, seguiremos loitando polas familias, loitando polos maiores, por mellorar todos os territorios, todas as parroquias do concello, que logo enumerarei cando chegue outro turno, por facer que a vida en Lousame sea unha vida de calidade e unha vida de conciliación e que as actividades de cultura, as actividades de deportes, de educación, de igualdade dos maiores e dos nenos sean das primeiras na comarca. Gracias, señora Villaverde. Imos entón co minuto inicial da candidata do Partido Socialista. Ten 60 segundos. Aquele é a súa cámara. Bueno, boas tardes a todos os veciños e veciñas de Lousame, principalmente aqueles que poden ver este canle, porque temos dificultades para o acceso a certos servicios. Realmente son Ana, son
nai, filla, son veciña de Lousame, que traballo a miña casa como autónoma, e dende logo somos un equipo preparado para traballar por Lousame. Creemos que podemos ser unha diferencia na boa xestión e na capacidade. Temos os recursos, temos os medios e creemos que Lousame precisa dunhas mellores infraestructuras, duns mellores servicios e uns mellores atención social, unha mellor atención social. Estamos, creo que, nun camiño que precisa de un cambio e creemos que o partido pode ser. Estes 60 segundos iniciais, lembramos que naquelas zonas de sombra onde non haxa sinal de Canal Rías Baixas poden ver todos estes espazos electorais a través da nosa canle de YouTube. Vimos co minuto inicial do Bloque Nacionalista Galego, ten por diante 60 segundos aquela cámara. Quería saudar a todos os veciños e quería facer unha mención especial á persoa que me acompañaba fai 4 anos aquí, Ángela Franco, sempre na nosa memoria. O próximo 28 de maio imos apostar por 2 modelos políticos. Un, polo modelo BNG, que ten o aval de moitos concellos, como pode ser o caso de Allariz, Pontevedra, Carballo, etc., que teñen premios tan recoñecidos como o Premio Hábitat da ONU, ou senón o modelo do Partido Popular e do PSDG, que foi o que sucedeu durante estes 4 anos, durante no Concello, que votáronse todo igualmente, os 2 partidos. A única posición, a única forza que estuvo de esquerdas neste Concello durante estes 4 anos foi o BNG, a cal, dentro dun pouco, desgranaremos o noso proxecto político e algo que temos que contar. Señor Moledo, completou xa o seu tempo, así que se lles parece, arrancamos xa o debate en si e facémolo neste primeiro bloque falando de infraestructuras, urbanismo, dotación de servizos públicos e atención ao rural. Arrancamos precisamente coa candidata do Partido Popular. Pregúntolle sobre esta cuestión do rural, tendo en conta ademais as características do seu concello. Está satisfeita co traballo feito neste asunto, nesta materia, nestes últimos 4 anos? Eu satisfeita é un estado que non contemplo, porque se estuese satisfeita non tería ánimos para levantarme cada día para facer cousas novas. Pero sí se fixeron moitas cousas, tanto nas conexións entre os núcleos, como nos propios núcleos, como no saneamento, como en todas as infraestructuras, como nas conexións, tamén as redes, a televisión e a todo eso. E todavía seguimos traballando e si quere lle darei novas, ainda que non é ahora o momento para iso. En canto a núcleos, a interiores, se traballou en Guiende e hai 2 proxectos para levar a cabo este ano. Se traballou en Pousada, se traballou en Vilar, se traballou en Marracín e falta outra parte de Marracín, se traballou en Figueroa co acceso dende a vía Porto Bravo-Tállara e tamén están agora mesmo traballando no interior de Pousada, pendentes dun cambio de postes en Cernande, en Carantoña, na Filgueira, en Figueiroa, en parte de Cés, en Gandarela, en Aldea Grande, en Seoane, en Bouciñas, en Gandarela, en Cerquides, no Castro, en Arxellas, en Camboño, falo de interiores, en Vilar de Recongo, en Silva Redonda, en Comparada, en Aldarixe, Xestoso, e logo tamén en San Xusto, en Fontefría, a Bargo, a Costa das Cabias, na Costa das Cabias están traballando agora mesmo, acabarán para a semana que ven. En Burzó, en Zaramagoso, estamos facendo xestións cos veciños para que ese lugar sea público e podamos actuar nunha praza que eles queren arreglar. O mismo estamos en contacto xa con algún veciño de Ardeleiros para ter unha reunión en breve para facer o mesmo que en Zaramagoso, porque as prazas non están como públicas, que senón que pertencen ás comunidades de montes. En Lesende, varias actuacións, agora vais a comezar co lavadoiro e a praza, porque os outros accesos están xa hormigonados. En canto a conexión... Se lle parece, deixamos que interveñan tamén os nosos compañeiros candidatos para que tamén podamos abrir un pouquiño o debate, así imos repartindo a palabra entre todos os candidatos e a quenda da candidata do Partido Socialista.
recoñecemos que se está a facer cousas e que sí que hai accións puntuais que se están a realizar, pero creemos que estas accións non están a respostar ás necesidades dos veciños. Creemos que o que se está é a actuar en estradas ou en camiños de interior, pero nunca se actúa sobre interiores propiamente de núcleo. Temos a dificultade de que nos interiores dos núcleos de todos ou case todos os de Lousame non acceden adecuadamente aos servicios de emerxencia. E para nós é prioritario que a partir de agora se poda acceder con servicios de emerxencia en todos os interiores de núcleo. Os veciños queren e están dispostos en certas ocasións a ceder e a participar dos proxectos se realmente se facilitan estas conexións. Creemos que os núcleos teñen que ter un acceso de doble sentido e un interior de núcleo transitable. O que pase entre esa vía de doble sentido e un núcleo transitable ten que ser compatible con estes dous feitos, co feito de que acceda nos servicios de emerxencias e que se poda acceder a través dunha vía de doble sentido. E o que se está a facer son reparacións puntuais en esos tramos intermedios, pero non nos interiores propiamente. Pois, lles parece, vamos tamén a palabra o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, sorpréndeme que empezáramos por este cacho no debate, pero bueno, grazas por relatar a maior parte destas obras que son da Diputación da Coruña, cos fondos do POS, tamén que se acorde dos veciños de Saramagoso, que le va prometendo esa obra dende fai 8 anos, tamén estou estupefato que fale vostede da obra do Lavadoiro de Lesende, cando con un préstamo, que xa despois falaremos del, e dun préstamo que hai que pagarlle, devolver a Xunta, cando o que tiña que facer vostede era conseguir financiación para o Concello. Pero bueno, a mí sorpréndeme que empecemos a falar disto e non falemos da planta de Serbia, que é a maior infraestructura que temos na comarca, e que está en Lousame. Esta planta é a empresa máis grande que temos na comarca de Muros Noia. Dá de comer a 150 familias, e 65 delas son do noso Concello. Esta planta o que necesita é unha remodelación cos alcaldes, tiñase que haber posto xa a traballar nela e aínda non se puxeron. Iso por unha banda. E por outra banda, a parte das instalacións, o que hai que facer con esta planta é buscarlle uns novos clientes e máis buscarlle a uns novos membros asociados para ela, como pode ser o caso de Ames, o caso de Outes, etc., que nestes momentos queren entrar na planta e teñen a porta pechada. Iso é porque non hai democracia na mancomunidade, lévase sin convocar unha xunta da mancomunidade varios meses, lévase sin convocar a asamblea da mancomunidade durante os 4 anos do mandato, porque non se convocou a ninguna ordinaria, convocouse nada máis con extraordinaria, e a vostede, que é quen ten esta infraestructura no noso Concello, fai caso omiso. Vostede, que vai a reunións de alcaldes, era a que tiña que estar plexeando por isto. Pero o BNG, si accede ao goberno de Lousame, vai loitar porque isto suceda, e se alguén necesita os votos do BNG para gobernar, terá por seguro que vai ser a cambio da presidencia da comunidade, que nos vai a otorgar agora mesmo. Temos un ano de presidencia neste mandato e pode ser ampliado a 2. E o BNG, que necesita os votos do BNG, ten que delegar esas funcións no Bloque Nacionalista Galego. Seguimos repartindo palabra, recordo os candidatos que estamos nun debate, polo tanto, en que eu leve os tempos e a conta de todos os tempos dos tres participantes poden intervir cando consideren, e así tamén se enriquece un pouquiño máis o debate a quenda do Partido Popular. Ben, vou a comezar pola orden que interviron e ser o máis áxil posible para poder contestar polo menos a algo do que se dixo. Eu, a verdade é que estou sorprendida de que me diga a candidata do Partido Socialista que non se está actuando nos núcleos, logo que se nos digan que nos está facendo aportacións municipais, e logo que se nos diga que todo estamos facendo sin facer xestión. Logo falolle da xestión. Eso non é certo. Vostede, que pola súa profesión coñece os núcleos, supoño, non sei se os de Lousame, pero de moitos lugares de Galicia, sabe que hai sitios en que non se pode ensanchar, se arreglan os interiores, se pavimentan en formigón, pero que non se pode tirar cas casas, sino, vamos a decir, os veciños que en Vilar tiren cas vivendas. Donde se pode, se fai, e se negocia, e, por suposto, que os veciños sempre están dispostos. Se está ensanchando na costa para que poda subir a ambulancia arriba. Se está ensanchando, xa se fixo,
empousada para poder acceder polo medio da aldea, que non pasaba ambulancia, rascaba casi sempre que accedía ali para 2 persoas que estaban dializadas nese momento. E así en moitísimos máis lugares. Se ensanchou en Comparada a entrada para poder acceder á aldea. En Camboño, por suposto que non se pode ensanchar. Vamos a actuar ahora na primeira parte, vai a comezar a obra. Na segunda parte, que é todo desde a ponte hacia arriba, hai casas ben bonitas, por certo, ben restauradas, e non podemos tirar cas casas. Somos núcleos rurais, e os núcleos rurais en algún se pode actuar. Donde eu vivo, por exemplo, hai unha parte que se pode ensanchar, que figura no plan xeral, pero a entrada non se pode porque están as vivendas pegadas, de fai moitísimos anos. En canto a mancomunidade, eu quero recordar, eu recordei en moitísimos plenos, que eu non son a presidenta da mancomunidade. Usted sabe quen é o presidente da mancomunidade, verdad? Que, por suposto, é unha empresa das máis importantes que temos na comarca. Pero hai algo que usted obvia e que o mellor descoñece, eu xa lle dixen moitas veces, pero é normal que se olvide, que as balsas, o terreno que había para as balsas está esgotado, que a lei cambiou, vostede o sabe e o recoñeceron todos na última reunión de alcaldes. Isto é moi importante, que a Europa, un segundo, o BNG non ten membro ningún en reunión de alcaldes, co cal o BNG é imposible que recoñeza algo cando o BNG non forma parte de ninguna alcaldía. Quero deixarlo claro que nos escoite que a lei cambiou, que eu viño dicindo fai moitísimo tempo, que me decían que era mentira, que agora se chegou do Ministerio, que lle enseñei incluso escrito, que a fracción húmedo seco non pode entrar, que a que nós temos non pode entrar na planta. Ana Domínguez. Sí, porque eu podreu falar tamén da planta, pero realmente a min pareceme que non é precisa cando vostede se refire a que non se poden tirar as casas. Non estamos falando de casas, estamos falando de peches. Nos núcleos interiores de Lousame pasou en Cruído, pasa en un par de puntos concretos de Cruído, que pasa que esos núcleos, o problema que teñen son simplemente parcelas, e son peches privados, cos que hai que negociar cos veciños, os veciños queren negociar. Agora, hai moi pouco, xusto antes das eleccións, vostede reparou un acceso a Guiende, donde se rematou Guiende, a partir de aí hai unha serie de peches dos veciños nos que se pode actuar. Que pasa? Os veciños o que queren é que se dialogue con eles e poderían participar se realmente ven un interese xeral. Que pasa? Moitas veces o que nos resulta ou que nos chega é que as obras, cando se executan, non son expostas debidamente aos veciños. Se os veciños se foran informando adecuadamente das intervencións, quizáis poderan participar moito máis. Nós o que pretendemos é que eles participen moito máis, porque ao mellor eles o que pretenden é que son favorables ás actuacións, ceden, e non temos nada que... En Guiande, concretamente, se cedeu, se quitou unha rampa que outros deixaron facer, e o veciño colaborou, e agora, para que vostede o sepa, en Guiende tamén hai unha actuación prevista que lle invito a ir a pasear por esas e como están actualmente, como están actualmente. Pero non digo solamente eso, sino tamén pido a colaboración dos veciños para retirar, para poder obrar. Retirar algúns obstáculos que non vou nomear. E a temos sempre, a temos en Lesende, a temos en todos os sitios. Sí, precisamente, os veciños son partidarios de todo isto, pero non se utilizan as canles necesarias, porque o que queren é colaborar e participar, non que se lles informe con un proxecto rematado, que é o que está a suceder. Vamos a executar isto, e vamos a executar isto e isto. Cando vos podedes facer... Cando o equipo de goberno presenta un proxecto, é porque antes escoitou as necesidades dos veciños, que son moitas e que non... Nos últimos anos... Imos darlle a palabra ao candidato do Bloque Nacionalista Galego. Está faltando a verdade no que está dicindo, porque vemos como no paseo fluvial que quería falar vostede, en pleno, nos dixo que xa falaba con todos os veciños e foi unha mentira porque non falaba cos veciños, e hai veciños que protestaron por este paseo fluvial. Pasou o mismo, que dixo que tiña que non ia facer expropiacións porque os veciños estaban todos de acordo de cederlle terreos, e non estaban de acordo porque ao final vostede tuvo que ir a expropiación, co cal faltounos a verdad varias veces nese sentido no pleno. Retomamos o da mancomunidade, porque a min sí que me interesa bastante este tema, porque creo que é un tema bastante
peligroso no que estábamos, que as balsas están escolmatadas. De quen é culpa de que estén escolmatadas? De quen é culpa? Do BNG non ten ningún alcalde para poder ir a esas reunións que vostedes fan, que son ilegais, porque deciden cousas na mancomunidade cando non están todos os seus membros ali representados. Non se decide nada, Si se deciden, Pero vostede si ten se que deciden as cousas dirixirse á aí. mancomunidade, a súa presidencia. Non, eu teño que dirixir a vostede, porque vostede representa o Concello de Lousame, Sí. están representando a todos nós, e olvídase diso. E onde estaban vostedes a cando se información... negociou a entrada na mancomunidade para negociar unhas condicións mellores para Lousame como en todos os concellos en que hai plantas? Onde estaban vostedes? Onde estábamos vostedes? Porque os veciños de Lousame teñen que ter o mesmo trato que os outros que non reciben o lixo no Por seu suposto que non territorio. teñen que ter o mismo servicio. E iso non é do Partido Popular, eso é Por de suposto. outros gobernos. Pois foi Sí, do Partido hombre, sí, Popular sí, sí. porque eu era concelleira naquel intre. Hombre, non me diga Era que vostede era concelleira concelleira. estaba Santiago. Vostede non era concelleira. Sí, naquel Cando se intre. implantou, pero No, Cando vamos se a ver. no, cando se Ana. implantou, non, Que- cando se implantou, cando non. se Estou falando de implantou cando e se se falaron, negociaron cando se as falaron condicións. Claro, eso que estou Eso é o que falando. sucede nos plenos En todos época- os días de pleno. En outra época, o Partido Socialista na que non estaba vostede. Devolvemos a palabra ao BNG. Isto é o que sucede todos os días nos plenos, que se cortan a palabra ao concelleiro do BNG. E incluso non se lle dá Isto non é moitas un pleno veces. que é un debate electoral. Continúe, BNG. Pois Ai, seguimos, quen ten que loitar e que nos ten que contar información de que pasa nestas reunións é vostede, os concelleiros, facendo unha xunta de portavoces que brillan pola súa ausencia, porque non se convoca ningunha, porque tampouco tuvo vostede interés de comentarnos nada do que pasa na planta. Pero bueno, aparte da planta, tamén temos que falar aquí neste apartado de telecomunicacións. Unhas telecomunicacións que son bastante deficientes no Concello de Lousame. Vimos dunha pandemia do Covid-19 que moita xente tuvo que teletraballar desde a casa e non pudo facelo. E vostede sabe tamén como a min que, por exemplo, a rede de conexións para a fibra óptica ali en Tállara queda cerca do estanco e cerca da farmacia, etc. E non foi quen de en 4 anos conseguir poñerlle a esos establecementos dos poucos que temos en Lousame a súa telecomunicacións. Desgraciadamente vimos como sucedeu un suceso bastante triste que morreu un veciño ao cal lle hubo que facer os primeiros auxilios antes de que chegara a ambulancia e como non temos unha boa Vai conexión rematando. de rede, non se pude facer as Vamos primeiras... a ver, isto é que non podo... Vamos a teño que deixar- no, Sí, con no. cando se xoga ca morte Espera dun un momentiño, veciño, porque teño vamos que a xogar ca verdade que hai Agarda un xente que non momentiño, sabe o candidato que é. do Partido Popular, que vou intervir eu porque vamos a seguir Sí, que avanzando agradezo. no debate. Introducía o candidato do Bloque Nacionalista Galego a mellora das telecomunicacións. Eu tamén introduzo, voulle dar a vostede a palabra Sí. para preguntarlle por esta cuestión, pero tamén outras infraestructuras pendentes que teña en mente o Partido Popular de cara ao vindeiro mandato. Vamos a ver, temos que seguir, nós temos un planning desde que chegamos que non é algo que se fai según se nos vai antollando, como aquí queren decir, sino que hai un plan para mellorar en todo o concello, que é un concello difícil por a súa dispersión, para mellorar as vías de tipo 3, que son as vías as principales. Improvisan. Entonces, eso se empezou a facer cun plan programado e que o dixen dende o principio e que o repito cada vez que falo ca oposición. E na parroquia en diferentes parroquias, na parroquia de Lesente, empezamos no límite con Noia e estamos chegando ahora mismo, estamos en Cairo, continuaremos, se nos dan opción. Na parroquia de Vilacova hai a que é autonómica, non podemos actuar e estamos actuando na que vai de Vilacova a Vilar de Reconco. Estamos ás portas de Vilar de Reconco. Na carretera que vai dende o Confurco cara a Furime se actuou, xa casi estamos chegando a Furime, e máis, hubo que non é improvisar, sino que a natureza e a mala obra que estaba feita de antes, que non había unha cimentación como tiña que ser, levouse esa carretera cara ao río, co cual tivemos que actuar, facer un estudio xeotécnico e actuar aí. Non diga que non se fixo estudio xeotécnico, porque entonces é que ten moi mala memoria. E está o proxecto, está o estudio, está o presuposto e está todo no Concello. Eso é así. Con respecto a infraestructuras pendentes. Todavía quedan moitas, esas quedan parques infantís que este ano que queremos facer un parque infantil cuberto, queremos mellorar algún local social, casi todos están mellorados, pero hai un que ten problemas de humedades e é un centro que está moi ben, que ten moita actividade, que é a Escola de Cruído, e é algo que pretendemos, xa presentamos o proxecto, a ver se nos ven aprobado a Xunta para que nos podamos acometelo. E despois,
hai empresas que se están instalando no Concello, algunha residencia que está traballando profundamente e que acompañei a falar co organismo correspondente para tamén establecerse ali. Non digo os nomes porque mentres non está sentada ese proxecto da residencia, non. E despois, emprego. Vamos darlle a palabra de novo ao Partido Socialista, escoitar cales son as súas propostas tamén en canto a infraestructuras de cara ao vindeiro mandato. Sí, infraestructuras, de feito, bueno, comenzábamos falando polo tema da rede, do servicio de... E ese bastante deficiente, e non entrou a falar no que falamos antes das deficiencias que poden causar danos. E o que nos preocupa é, sinceramente, que esas infraestructuras, sinto que esta televisión, aparte da dificultade da conexión de rede de televisión normal, tamén temos a dificultade engadida de que para ver un vídeo, a veces a calidade, eu digo, como autónoma que traballo dentro da casa, é bastante complicado. E é certo que levamos cunha fibra trazada e non hai plan porque non hai nadie que tire por un empuxe para un pulo para que realmente as empresas se inserten no rural. Está falando vostede de que as empresas que están crecendo, voulle decir algo, os autónomos que normalmente crecen a principios de ano, este é o primeiro ano que están baixando no Concello de Lousame, e non falamos de que son autónomos que teñen que ver con actividades que agora mesmo estén prexudicadas, sino que son autónomos que teñen que ver co rural, teñen que ver coa agricultura, teñen que ver cos servicios básicos, pero é difícil para un autónomo implantarse no Concello cando non ten os servicios de comunicación adecuadas, non só de internet, sino... Os autónomos que eu coñezo e trato, e seguro Estou que hai dicindo datos estadísticos que baixan todos os anos. De patear eu tamén os polas coñezo aldeas. porque son autónoma tamén. No, pero de Lousame fale, de Lousame. E vamos a falar de telecomunicacións, vostede sabe de quen dependen as telecomunicacións, as xestións que fixen no delegado do goberno, que me dixo que se iba a conectar absolutamente nada, que ahora é ministro, co cal pediremos, se quere vostede, se gobernamos, vostede máis eu, unha entrevista que terá vostede relación. Eu si tamén a teño co que era delegado do goberno, e nos dixo que se iba a conectar todo, que saíeu agora mesmo, que chegaron proxectos ao Concello da parroquia de Furime e Enteira, e tamén a Aldariz e algunha que outra máis, que en Tállara se puderon conectar todos os de Vilar, que non, teño que facer mención a ese accidente. Pero remate que está no tempo da candidata do Partido Socialista. A ese accidente, si podo. Pois, devolvemos que quedan 20 segundos ao Partido Socialista. Porque realmente vostede fala de que están en Tállara, están en Merelle, sí, eu no, tamén... Vilar. No, en Merelle tamén, chegou ali o cable, pero falta o último punto. E ese punto é o que ten que incidir, e quen é representante dos veciños é o Concello, é fundamental. A súa alcaldía é que ten que estar aí presente para todo. É o que necesitamos... A súa alcaldía e os seus compañeiros de partido, incluído o candidato, estamos falando de do Noia seu á alcaldía concello. por parte do Partido Socialista. Non estamos falando de Noia, estamos falando de Lousame. Estou falando de Lousame porque vive en Lousame. Me desvivín, falei con el, busquei no Ministerio, na Xunta, porque anunciaron, estaba publicado na páxina, todo o núcleo de Tállara ao que vostede se refire. Pero resulta que o interrumpiron Señora candidata en ao Partido Pousada. Popular. Vamos a deixar, agarda un momentinho, vamos a deixar que remate a candidata ao Partido Socialista, última intervención, e imos co bloque. Volvemos sobre infraestructuras, porque despois vostede fala de que sí, que está a facer a xestión. Pois o problema é que falábamos antes, estamos a actuar sobre a marcha, e precisamente non estamos a actuar en todo o que fai falta para que o Lousame vai a cara adiante, os autónomos non van a seguir así. Escoitando a señora candidata ao Partido Popular, parece que estamos nun concello de que todo vai en marcha perfectamente e que non hai improvisación. Vostedes improvisan todos os días. Nestes momentos, na alcaldía, a única persoa que está no Concello gobernando é vostede, que axuda a señora secretaria, como queda demostrado pleno tras pleno que lle ten que sacar ela as castañas do lume. Porque os demais concelleiros do Partido Popular collen a documentación ese mismo día no salón de plenos, que é bastante vergonzoso que suceda iso. As telecomunicacións, pois sí, desgraciadamente, pasou o suceso de San Xusto. Eu non lle estou botando a vostede a culpa. Estou dicindo que pasou, que non se puderon facer os primeiros auxilios porque non temos unhas telecomunicacións boas. E vostede
firmou un convenio con unha eléctrica para unha subestación eléctrica nova ali, sin ter melloras para esas parroquias. O que tiña que haber obligado, cando firmou ese convenio, foi melloras na rede, melloras na televisión, porque ben certo é que este programa, en moitos puntos, un deles en San Xusto, Bargo, etc., non se pode ver esta canle nestes momentos. E vostede, durante estes 4 anos, o único que fixo para remediar isto foi levar unha moción que levamos os 3 grupos políticos ao pleno, nada máis. O que temos que facer son un plan especial buscando cales son os puntos negros do Concello, que non está feito. Si está feito. Está feito, pois vostede volvernos a faltar outra vez a verdade. Vamos a ver, a vostedes os dirixín a que consultasen esa página, porque está publicada, e por parte do Ministerio... Sabemos como funciona, sabemos como... Estou no meu turno de palabra, señora Villaverde. Estamos confundindo a xente, estamos confundindo a xente. Responda e imos co BNG. En ese punto que vostede di, a cobertura era a cobertura móvil, que teñen embargo, teñen un problema ca cobertura móvil. De que culpa? Déxeme acabar. Xa foran os enxeñeiros a medir, e o saben todos os veciños de Bargo. Chegou o plano, e chamei aos veciños de Bargo, os que quixeron vir, representantes da Comunidade de Montes, eran 3, viron o plano e propuxeron, púxenos en contacto con o enxeñeiro que estaba chamando para modificar, porque eles que viven no territorio sabían que había un lugar máis fácil para conectarse. E o propuxeron, tuveron unha asamblea, o aprobaron por unanimidade na asamblea, hoxe chegou ao Concello e hoxe o remitimos, para que aí podan ter cobertura. Levamos traballando neso moito tempo, porque ojalá as cousas foran que as percibimos hoxe, sabemos que temos esa carencia e que pasado mañán... Que casualidade. 10 segundos para... esa persoa... Señora Villaverde, ten que deixar aquí 10 segundos para o BNG. Que casualidade que vostede sempre chega ao Concello, o mismo día que temos algo, sempre chega información ao Concello. Pero mira, temos o claro exemplo de Tállara, que acaban de poñer unha antena nova e resulta que non colle a aldea de Guiende nin a Barreira. Eso é vergonzoso, cando está xusto no límite da aldea. Eso que está acontecendo en Lousame e vostede non fai nada por permitilo. Pausa para, señora Villaverde, eu traballo todos os días por eso. E ollo, os concelleiros, solamente dos concelleiros. Señora Villaverde, por favor, ten que rematar. Imos ir a publicidade e a volta continuamos co Contrastes Lousame. Teño que contestar a dos cosas. Noite de Contrastes Lousame, aquí en Canal Rías Baixas. Metémonos xa de cheo no segundo treito do programa falando de economía, empregos, sectores productivos e turismo. O primeiro, voulles pedir aos candidatos aquí presentes un balance da xestión económica municipal destes últimos 4 anos. Comezamos pola candidata do Partido Socialista. Consideramos que tampouco se está a facer moito porque progresen as empresas e que realmente teñamos actividades novas que se implantan. É verdade que é complicado que un concello rural, pero un concello que está moi ben comunicado. O problema que ten fundamental é que nunca se fixo nada por tentar que se desenrolaran os 2 polígonos industriais que temos. De feito, o último que temos é a noticia de que se modifica o plan especificamente para ampliar zona industrial ou comercial no entorno do núcleo de Porto Bravo, cando é unha zona que agora mesmo ten que ser máis de servicios que outra cousa. E temos 2 núcleos fundamentais, como son Fontefría e Tállara, que teñen dúas superficies grandes de polígono industrial designadas no plan xeral, que non se está a facer nada porque progresen. Intentar incentivar que haxa un espacio no que as empresas se podan vincular ao rural, e se podan vincular ao rural tamén porque teñen esos servicios. Ao mellor non é tan fácil como falamos de que o Concello se caracterice por unha distribución de servicios a todo el, pero si implantamos 2 grandes polos, como poden ser Fontefría e Tállara, que engloban aos outros parroquias, quizáis así poderíamos dar uns servicios que unha persoa que está en Vilacova, que está en Fruime, poda ter un espacio industrial, un espacio comercial ao que dirixirse, e que está ben comunicado con Santiago, que lle pode permitir desenrolarse. Se non damos servicios, nunca vamos a conseguir que se implanten as empresas. Candidato do Bloque Nacionalista
Socialista galego. Bueno, pois nos queríamos deixar o tema do polígono industrial para un pouco máis adiante e queríamos falar sobre a débeda municipal. Certamente é que o Concello non ten débedas con entidades de crédito, pero si a temos con outras administracións públicas. Témola ca Diputación da Coruña, témolas con outros concellos, como foi o caso da última que nos chegou de Noia, que foi vía premio de embargo, recórdolle, temos deuda que, según vostede, xa se está pagando. Temos despois as que se colleron agora casi medio millón de euros para facer obras en época de eleccións, como vostede sabe, que foi gracias aos votos do Partido Popular e do PSDG-PSOE, que tamén votaron endeudar máis o Concello de Lousame, está casi endeudado por casi 2 millóns de euros, entre 1,5 millón e 2 millóns de euros ca Diputación da Coruña. No último pleno que tuvemos foi dos presupostos, eu dixenlle a vostede que había que devolver, que a Diputación da Coruña dicía que se alguén quería devolver esos préstamos anticipadamente, que os foron devolvendo, porque polo tema do COVID non nos hubo que volvernos a aplazar. E vostede rieuse de min dicindo que ten vostede información que lle chegou a vostede polo presidente e que a mí non me chegou. Xa direi que o señor Moledo ten información que a mí non me chegou. Cando a secretaria lle tuvo que dicir que eso estaba no informe que estábamos ali a debater no pleno. Que vostede ni siquiera se mirou. Que ni siquiera se mirou. Ni siquiera mirou vostede eso. Pois temos unha débeda que é moi preocupante neste Concello nestes momentos. Eu quero dar tranquilidade aos veciños porque a Diputación, ao isto que se refire o señor Moledo por parte do BNG, nos pós saía sempre nos plans únicos de antes xa unha vez e de toda esta legislatura a posibilidade de acollerse a obras dentro do préstamo provincial. E as razóns, xa se explico, neste momento non as vou explicar, que explica a Diputación, pero xa se explico, porque é por un asunto, por un tema de contabilidade interna das administracións, vale? Entonces, nós temos esas obras que se están aplazando o pago cando vai a vencer, 10 anos máis, e todos os totalmente concellos... Totalmente falso. É falso. Vostede creo que non veu, volver a repetir, non veu o informe. Eu vin o informe. 2025, aplazouse este ano pasado, culpa do COVID, aplazouse ata 2025. Dentro de 2025, o Concello de Lousame ten que pagar varias anualidades. Vostede non se preocupe, se o Concello de Lousame vai pagar, 2025 ten que pagar, o vamos a aplazar. Somos un concello con poucos recursos, como vostede di, pero temos o IBI máis caro da comarca de Muros-Noia. Temos o IBI de Noia 0,50, o IBI de Ribeira 0,40 e temos o de Lousame en 0,55 e na Rústica 0,65. Para que vostede vexa o Concello co poucos recursos que temos. O que pasa cos recursos do Concello é que se malgastan, que o sucede é o que fai vostede. E a quenda do Partido Popular, pregúntolle por esa cuestión da débeda que xa estaba vostede agora comentando e tamén polo balance, non? Un balance da xestión municipal. A débeda a nivel de entidades bancarias, para que todo o mundo nos entenda, é cero. Comprometíme cando se entrou que había 600.000 euros de débeda bancaria pagando intereses altos. Temos máis agora? Non temos ninguna débeda bancaria e así é o que nos pide a Diputación cando pedimos as obras, que digamos que débeda bancaria temos, non temos ninguna. Vale, nos dá a opción, cambiou vostede a débeda bancaria para recurrir a todos os concellos, non a Lousame, para recurrir a un plan de préstamo a interés cero, para que podamos cofinanciar, porque se dixo que a alcaldesa de Lousame que os concellos do Partido Popular todos non fagan xestión, é moi penoso que os concellos todos municipal, cando se están conseguindo inversións pendentes a hora de firmar 1 millón de euros para unha depuradora, do cal temos que poñer 200.000. Non nos vamos quedar sin a depuradora, señor Anxo. Vamos a recurrir a ese crédito para pagar en 8 anos, que xa estamos pagando, para facelo. Non nos vamos a quedar sin a obra ao redor da igrexa de Seoane. Non nos vamos a quedar sin obra en Lesende. Non nos vamos a quedar sin contribuir na parte que nos toca o aforro enerxético, que, por certo, levamos adiantando os cartos ante o Ministerio dende o 2019. Temos noticias recentes, chegou a resolución de que temos todo ben presentado, esperemos que non tarde moito en pagar o do 2019. E nós temos que recurrir, se queremos ir ao aforro, recurrir a esas axudas que hai interés cero. Vostede prefire non ter esas axudas e renunciar a todos os plans que o grupo de goberno vai conseguindo en diferentes institucións, tanto
O que ten que facer o equipo do goberno, é conseguir subvencións nominativas, como consiguen todos os concellos do Partido Popular, a gas Lousame. Que casualidade, que non aparecemos nos presupostos da Xunta. Imos darlle a palabra ao Partido Socialista, que tamén terá dereito, digo eu, terá dereito tamén o Partido Socialista a intervir neste debate. Eu sigo introducindo temas, por exemplo, a cuestión da mina de San Fin, xa contamos aquí durante moitos meses nas novas do día en Canal Rías Baixas, esa autorización de vertidos por unha banda, e tamén pola outra esa posible autorización a que se reactive a actividade na mina. Voulle preguntar á candidata do Partido Socialista cal é a postura dos socialistas de Lousame en canto a este asunto. Bueno, eu xa o teño dito, ademais, no momento en que se me entrevistou. Eu creo que comparto con isto, hoxe mesmo o falaba con outros agrupacións. Creemos que a actividade non é incompatible, creemos que a Xunta pasou polo alto un problema que temos e que xa temos, haxa ou non actividade, e que o que se teñen é que pedir que se cumplan con todas as garantías para que estas actividades se podan desenrolar. Alégrome do cambio de postura do PSDG-PSOE, porque en pleno votou en contra das medidas que iban encamiñadas a iso. Alégrome que o PSOE de Lousame cambiara... Iban encamiñadas, perdona, que? Nunca dixemos que o problema non existira. O problema das aguas é un problema que existe dende hai moito tempo. Vostedes negaron que a Camina necesitaba un estudo de impacto ambiental. Vostedes negaron que as presas da mina eran de recursos mineiros, e votaron vostedes en contra. Igual que o PP, que o PP astívose facéndome cambiar a moción presentada ao BNG, donde fixerme cambiar con por D. Están as actas plenarias para que o vexan. A postura do seu anterior portavoz era moi distinta a que vostede está expoñendo hoxe aquí. Deixamos que remate o PSOE e imos co bloque. En ningún momento nos opoñemos ao funcionamento da mina, pero sempre queixemos que o problema da mina sempre está aí. Eu mesma, co meu secretario xeral, o compartín, eu falei moitas veces. Temos un problema grave que xa existe, independente da actividade que teñamos ou non, que a mina teña actividade ou non. Ese problema hai no que resolver. Ese problema é culpa fundamentalmente da Xunta de Galicia, que durante moitos anos ese problema estivo aí. Ese é un problema que afecta, non só afecta a Noia ou a Ría, que realmente pode afectar, senón tamén afecta aos nosos veciños, porque teño que decir que, dende logo, por donde vai a transcurrir, por donde transcorren todas esas augas é por o noso municipio, e afectan a agricultura, a gandeiría, afectan a todo o municipio, independentemente do problema, e o problema está aí, e hai no que solucionar. Imos co candidato do BNG. Encántame que vostede cambie a súa postura respecto a isto. Eu son a candidata agora mesmo. Vale, é a candidata, vale, perfecto, pero gústame que cambien de opinión, porque no salón de plenos durante estes 4 anos estuveron demostrando vostedes o contrario. Para pensar, a mina necesita un informe de impacto ambiental que se negou polas dúas forzas políticas deste concello absolutamente hasta fai moi pouquiño. Despois, vimos como o informe de Aguas de Galicia que recorreu o BNG, entre outras asociacións, que mandaba facer a empresa as valoracións que si contaminaban ou non, e agora vanse facer as arquetas, que vostede mesmo dixo outro día, recoñecendo que vai a facer as analíticas a Aguas de Galicia. Xa van cambiando vostedes, Camina e tal. Sabes cantos postos de traballo vai traer a mina para Lousame? Eu sí. Sí, dígamo vostede. Sei os que había no momento que se pechou. Dígamo vostede. Pois 90 naquel momento, e están aí nunha entrevista tamén do Partido Socialista. Aquí o ten o proxecto de explotación, 11 traballos, e non son só de Lousame. Un técnico de minas, un viciante, 2 perforistas, 2 axudantes, un maquinista, un palista, un encargado de lavadoiro, un operador de trituración, operador de mesas e un operador de separación. Esos son os traballos que vai traer a mina para Lousame. Deixe de engañar a xente que vai ser o resurxir económico de Lousame a mina, porque non o vai a ser. O BNG non está en contra de ningún sector productivo, gracias a Dios, pero que non estamos a favor, o que non estamos a favor é que se faga unha explotación da mina de San Fins como vostedes queren e como vostedes teñen proxetado. Levan negando a Mallorca as presas durante 4 anos. Vostede dicía que esas presas que son da mina, dicían que era primeiro dun muiño, despois dunha presa eléctrica, etc. Están as actas plenarias aí
para demostralo e Imos para co velo. Tenas que Está ver, vostede Grazas, señor faltando Moledo. a verdade Imos outra coa vez máis, candidata señora do Villaverde. Partido Popular. A ver, eu recomendolle que lea as atas do pleno, de verdade. A parte de grabacións e que escoite. Suposto. Eso que está Foi moi vostede, penoso. o que está vostede. Foi moi No, penoso ahora o que dixo déxeme outro falar. día vostede na Deixamos comisión. que Ahora déxeme interveña, falar polo a menos mí, que diga por unha favor. frase a candidata do Partido Popular. A ver se podo decir unha frase, moitas gracias. A ver se o señor Moledo me permite para aclararlle a situación real. Vamos a ver, o Concello non dá licencias para a mina. En primeiro lugar, a explotación da mina todavía non presentou o proxecto para que se lle podan autorizar o de impacto a declaración de impacto ambiental. Antes ten que facer o vaciado para poder traballar. O vaciado de auga, porque, a ver, cando o explico digo, a condición xeolóxica do territorio, vale? Os condicionantes, as características, é dicir, por que está formado o terreno dentro desa montaña na que está a mina? Pois está formado por vetas, donde a parte do granito, en que hai wolframio, en que hai outros minerales como o estaño, como pode ser o cobre, que tamén teñen utilidade, pero estratégicos, o wolframio, vale? Que o estamos usando todos os días en diferentes cousas. Que a vostede non lle gusta o hilo, xa o sei. Eu, durante 8 anos, xa fai 8 anos, que a empresa leva facendo todas as xestións que lle mandan dentro de un procedimento reglado é que ten unhas normas que está facendo todas as correccións que lle mandaron facer, todas as correccións, e por iso non lle aprobaron hasta que encontraron a depuración, acórdase, a planta experimental que permitiron... Correcto, vamos aí, a planta experimental. Non vamos a... Quedanlle 20 segundos e xa imos repartindo a palabra. Se non me deixa acabar, pois utilizarei 30. Se me deixa o moderador. Remate. Vale, entonces, despois de todo eso, de que se fixera, despois de 8 anos, se permite que se instale unha depuradora a real, das dimensións que corresponde, é que se vacíe a agua que está dentro da montaña, bueno, por chamarlle, saindo todos os días a agua do río, e que en vez de salir así, vai a salir depurada. Se vai, no mesmo día que vostede mo negaba, chegar a resolución, porque di que chegan as cousas ao Concello cando hai un pleno, pois é que todos os días estamos facendo xestións, por iso chegan, pedíndoas. Entón, chega donde din que tamén teñe, e aparte é unha exigencia da Consellería, porque eu presenciei... É que teño que contestarlle a iso, Ten que esperar que a quenda do Partido Socialista imos ir por orde. Eu quero testimoniar o que eu viví, vale? E que vostede non me pode decir pois que estou alucinando, que non vivín esa realidade. Bueno, pois ademais da cuestión da mina, vou introducir tamén o seguinte asunto, agarda un momentinho, vou introducir tamén o seguinte asunto, dicía ao comezo que tamén falamos de sectores productivos e da economía da localidade, que hai máis vida alén da mina, entón podemos seguir falando da cuestión da mina, pero tamén se queren poden ir introducindo outros argumentos. Sí, porque eu creo que realmente é o que decimos, que ningunha actividade é incompatible. Estamos dicindo que quizáis o problema que temos é un problema que hai que resolver. É un problema que hai que resolver e alguén o ten que resolver. Hai que resolver que problema hai dentro desa mina, esas augas que están aí e a auga embalsada. Sí, é verdade. Eu dixeno moitas veces. Eu non cheguei a ver o proxecto completo, pero vin o contido xeral e realmente o que decimos. Para executar un proxecto fai falta un tempo. Que pasa? Que se lle fai un requerimento para que se cumplan unhas determinadas condicións, alguén ten que facer a depuración, e é a empresa que debe facer esa xestión. Agora, deberá ser a empresa que presente un proxecto que cumpla con todas as exixencias. Que quizáis Aguas de Galicia ten que exixir máis do que lle está exixindo, quizáis sí, pero é Aguas de Galicia que lle debe xestionar e que lle debe decir ten que cumplir vostede con uns límites e uns parámetros, pero as actividades teñense que desenrolar así. Terá que haber unha depuración, e se non a fai a mina vai na ter que facer a Xunta, porque alguén terá que ter man desas aguas, e se é Aguas de Galicia a responsable das balsas, será a Aguas de Galicia quen faga a depuración desas aguas, pero alguén ten que facer xa, porque como falamos, e se pasamos ao resto de actividades productivas, é o que decía na miña introducción, esas aguas a quen afectan, sobre todo, os veciños de Lousame, porque teño que decir que Lousame agora mesmo é maioritariamente agrícola e gandeira. E esas augas son quen beben, son os nosos, o noso gando, e quen beben son as nosas leiras.
E son esas as que se teñen, alguén terá que ter man dese río e desas augas. Esas augas, a responsabilidade última é augas de Galicia. Claro que sí, se non hai actividade. Non estamos de acordo, porque pareceme a min que vostede está mezclando o proxecto de explotación da mina xa está feito. Xa está feito e non sei se vostede tuvo a oportunidade de velo. Despois, o vaciado das augas, non sei se vostede veu o proxecto, porque a señora Villaverde tuvo a oportunidade de ver o proxecto, pero parece que non o veu. Foron 8 semanas a prova piloto que houbo. Desas 8 semanas só se toma para o proxecto para darlle viabilidade a esta depuradora de unha. A cal os parámetros están xustos na legalidade. Sabe vostede que esa prova piloto atascouse? Sabe vostede? Precisamente, por eso digo, que Augas de Galicia que debe controlar que esa prova piloto de por encima dos parámetros. Xa non dou positivamente a prova piloto depuradora, atascouse durante unha semana e media, esa depuradora atascouse durante unha semana e media e verteu directamente ao río, directamente. O que hai que facer é buscar a mellor solución, e a mellor solución non pasa por facer esta depuradora e que verta directamente ao río. Despois, dixo o presentador que podíamos poñer outros temas sobre a mesa. O polígono industrial de Fontefría. Para o BNG, o polígono industrial de Fontefría é unha relación básica que levamos no noso programa, porque consideramos que é un sitio estratégico colocado en clave estratégico colocado entre varios municipios e cal ten unhas boas vías de comunicación e polo que temos que apostar polo polígono industrial de Fontefría e porque sexa un polígono industrial cun terreo asequible. Xa sei que os terreos non son do Concello, nin son da Xunta, nin son de ninguén, son de mans privadas, pero para facer o polígono industrial e para desarrollar por unha vez por todas o polígono industrial, porque vostede fai 4 anos aquí dixo que había empresas para querer instalarse no Concello e agora volvemos outra vez este ano co mismo, a dicir que volvía empresas para quererse instalar no Concello, vostede non fixo nada durante estes 4 anos para desarrollar o polígono industrial. Se non desarrollamos o polígono industrial, se non temos un terreo asequible para que veñan empresas e crear poboación gracias a iso, non podemos facer nada. Pois falamos da mina, se vostede quere, de sectores productivos, de polígono industrial e a súa quenda. É pouco tempo e son temas moi interesantes, a verdade, para os veciños, para non confundilos. A ver, proxecto de explotación é que non teñen o que facer todavía, antes teñen que dedicarse a vaciar. É máis perigoso, como moi ben decía a portavoz do PSOE, é máis perigoso que esa auga este acumulada, estou cansada de decilo, é máis perigoso, e non o digo eu por Teresa Villaverde, senón que converso con especialistas na materia, vale? Só conversa vostede con especialistas. Os especialistas da cofradía, os especialistas dos máis grupos políticos, os especialistas os especialistas de asociacións como Verde Gaia, como a plataforma nova que se creou na comarca. Ninguén ten técnicos, son vos os técnicos de vostede. Eu non teño técnicos, xa me gustaría ter moitos técnicos, porque hai moitos proxectos que necesitan de técnicos especialistas, gustaríame, non é iso, pero procuro moverme e procuro informarme a través da universidade, a través de Cámara Mineira, a través de científicos, procuro informarme, vale? Eu en ningún momento dixen que vostede non, vale? Cada un escolle as súas fontes. Non está o proxecto de explotación, os proxectos de explotación teñen que presentar e teñen que pedir a declaración de impacto ambiental. Hai un compromiso, sin o cal, que antes quedei aí, de eliminar a balsa, que hai unha presa para non haber peligro. Aquí está, bueno, sigamos parando o tempo. Deixamos que remate a candidata. Vale. E que está aí. Estamos dicindo, díxeno en múltiples ocasións, que a principal, eu defendo o marisqueo, eu defendo a ría, eu defendo os agricultores, eu defendo a todo o mundo, non exclusivamente a un. E as empresas poden ser compatibles. E puxen exemplos varias veces de que hai países avanzados de Europa en que teñen unha mina de wolframio nun parque natural, e é un país como Austria, e que hai turismo rural ao redor. Vamos, se quere, xa o dixen, poñanse de acordo, ímolo visitar, para que vexan que non estou eu contando aquí contos que me leo aos nenos pequenos do meu entorno.
Despois, que hai outros sectores, o polígono, por suposto que queremos polígono, por suposto que levamos batallado, por suposto que hai empresas, pero hai empresas interesadas noutro territorio e que estamos traballando tamén nese territorio, con veciños, con algún proxecto para enviarlle a Xunta que actúe na próxima legislatura nese territorio. Un polígono diferente, un polígono sostible, pero mentres non este, non o podo expoñer nin a oposición, porque non está aínda reflexado, pero a demanda é noutra zona. Bueno, este é o debate do Concello, agarda un momentiño, que dicía eu, este é o debate do Concello de Lousame, poden os candidatos falar dos asuntos que consideren de interese, estábamos a falar da cuestión da mina, eu antes introducía o tema dos sectores productivos, dos distintos sectores productivos da localidade, e introduzo tamén agora xa a cuestión do aproveitamento turístico neste municipio, agora cada candidato que fale do que considere oportuno. Partido Socialista. Sí, porque realmente falamos de outros territorios. Ese é o problema, que temos un plan xeral aprobado con dous polígonos industriais xa creados. Nese plan industrial hai unha zona reservada para polígonos industriais que pode funcionar e que podería funcionar se se dera realmente as condicións adecuadas. De feito, no de Fontefría. O de Fontefría, o gran problema que tivo foron as augas, pero non se apostou naquel intre por un abastecemento, sí, o gran problema que estaba aprobado, o polígono estaba listo, só tiña o problema do abastecemento das augas, que tiña que ser un recurso que tiña que vir dende moi lonxe, e iso é o que dificultou a implantación definitiva do polígono en Fontefría. E non se apostou naquel intre de darlle unha solución temporal que fixera que medraran as empresas, que se foran comenzando a implantar, e desta maneira poderíamos haber empezado a utilizar. Aquel é un emplazamento adecuado, está moi vinculado xa á zona norte. Quero puntualizarle. O problema dese polígono foi a crise. Daquele momento, foron as augas, foron as augas porque era un proxecto moi costoso para iniciar. A captación da auga dun río próximo. Ahora mismo estou traballando con outra, que é o Plan Hidrolóxico de Galicia, a captación do Tambre, e que o temos que facer entre tres concellos, que o levei a varias reunións. Pero a captación do Tambre, se non se fai unha inversión pública, pero non do Concello de Lousame, se non se fai unha inversión notable nese polígono, esa captación do Tambre é inviable para as empresas ou para as entidades privadas que se queiran insertar nese polígono. Ese é o problema, que xa hai 4 anos non se fixo, hai 8 anos non se fixo unha aposta definitiva, pública quizáis, porque aquel era o momento, aquel era o cando estábamos medrando, cando se podía haber medrado de maneira adecuada, porque naquel momento sí que había interese polas empresas a sentarse naquel polígono, que desapareceron esas empresas no momento da crise. Pero esa e algunhas tuveron de pasaron ao banco malo, recorda? Estamos falando a crisis, a última crisis, a parte do período do Covid, a última crise xa foi hai moito tempo, e despois dese tempo sí que houve interese en empresas en colocarse nese, pero non se apostou. Bloque Nacionalista Galego. Está confundida vostede. Dende o BNG temos outra proposta que vostede tamén fixo caso omiso cando ya reclamaron, cando a Cofradía de Pescadores de Noia lle dixo que lle axudaba eles a ir. E que a xente de Lousame, porque non pode ir a mariscar, e hai moita xente de Lousame que non está empadronado porque non pode ter un permes de marisqueo a pé. Vostede, durante todos estes anos, fixo caso omiso nese, pois o BNG comprométese públicamente a que se entra a gobernar no Concello de Lousame vai mirar por eso. Como ben introduzo un debate moi bo o presentador, Lousame pode ser un concello turístico. O albergue de todos os outros nestes momentos está xestionado por algunha empresa? Sí. Dende cando? Porque a información que vostedes nos dou a nós foi que quedara deserto. Madre mía, Dios mío. Recupere vostede as atas. Porque ainda falei hoxe mañán con Beatriz e díxenos que quedara... Que o temos que volver a licitar e xa pasou... Volve a mentirnos outra vez. Non minto nunca, madre mía. Isto non é un turno de palabra.
No, está no seu turno de palabra, pero non pode decir mentiras de semejante tamaño. Xa sabemos que Está gestionado todos... pola empresa que foi adxudicataria. No, Sabemos foi que- por a licitadora. Está vostede dicindo que se ten que volver a licitar. Sí, pues Por sí. qué? Porque quedou deserto. Quedou deserto. Que no. Entón, a Quedou empresa que deserto. está No, xestionando Porque non é porque adecuada. venceu... Teresa, quedou A ver, deserto. cando se adxudica algo, en este caso a xestión de toxos outros, é por un prazo de tempo, e logo volvelo a licitar. Como coincideu no Covid, cando eso vencía, non se volveu a sacar É a frágil licitar. de memoria vostede, non se acorda. O albergue dos outros quedou deserto. Que non está É deserto. vergonzoso o que está sucedendo nese albergue porque se están facendo botellóns, festas, No etcétera, etcétera, etcétera. estuvo incluso no mes de decembro Bueno, cheo de despois, xente. vostede Todo o verán pasado. Deixamos que remate e xa pode responder. Vostede vai invertir ahora Eu mismo non digo en que turismo. minta, desinformado. O que fai en todos os plenos, falar por enriba dos demais. Continúe. Hombre, Vostede- de falar por riba dos demais, Continúe, deixamos que continúe, candidato do BNG. Vostede vai agora mesmo a meter na mina de San Fins no museo 78.000 euros e máis 90.000 euros. Dende o BNG consideramos que hai outras opcións mellores para promocionar o turismo que enterrar os cartos na mina, porque xa vimos como o restaurante da mina está cerrado, xa vimos que o museo está cerrado durante todo o ano, que se abre 2 meses no verán e a mellor unha vez que vayan as visitas escolares, pero a min gustaríame, vostede comprometeuse comigo na última ocasión que tuvemos de xuntarnos que me iba a enseñar documentación e sempre o fai, xa vos enseñaré documentación e non a enseña. Pero de que? Que o museo da mina e todos os edificios eran propiedade do Concello, que estaban cedidos do Concello. É unha cesión. É unha cesión. Pois a min gustaríame que me trouxera vostede a cesión do Está no Concello, Concello no arquivo. porque aquí teño unha nota simple do ano 2015 de que son de SACIR. De que todo Remate. ese territorio é de SACIR. Estamos regalando cartos a unha empresa, restaurándolle os edificios. Ten que Para que rematar virtude- porque xa rematou o seu tempo, candidato do Partido Popular, a Vamos última ver, intervención. O Museo da Mina, igual que outras infraestructuras turísticas que se foron consolidando no Concello, ten visitas todo o ano. E témolas registradas, senón está dicindo vostede que a guía turística que está durante 3 meses, que agora vai a pasar a ser fixa discontinua, que é unha mentirosa que fai informes falsos. Estános dicindo vostede que todos os colexios que veñen, xente do Leiro, xente de fora, incluso xente de outros países, pois que non ven aquí. Se vostede quere desprestixiar a Museo da Mina, todo o que se fixo na mina, pois é a súa opción. Nós o que queremos é potencialo e pasaron 2 anos de Covid bastante malos, temos previstas actuacións porque os edificios aparte, que son edificios vellos, edificios que hai que protexer por patrimonio, que hai que conservar. Según isto, unha nota Que hai simple, que conservar. que non son do conservar. Concello, Están cedidos do Concello pola empresa. Pois vostede entón non fixo o seu traballo para cambiar a titularidade. Deixamos que remate, candidato do Partido Popular. A ver se é posible. E vamos a seguir traballando porque ese museo se visitado, porque este no circuito da Diputación, porque teña visitas todo o ano e se incrementen ano a ano, porque hai unha acción a nivel comarca turística que todos os axentes turísticos da zona constatan que é así. O Mirador da Muralla creo que tamén é importante. A mí o que me gustaría era que entre todos fixésemos un chamamento á iniciativa privada para que a xente que nos visita se aproveite os habitantes de Lousame para crear hostelería, para crear hospedaxe, e todo eso levou loitando moito tempo con actividades, con cursos, igual que na agricultura, igual que coas granxas, para que haxa innovación, haxa novos emprendedores que vayan por ese sector. Non temos a cafetería de frente ao Concello. Vale, non a ten que montar a Caldesa. Se fose eso, unha función do Concello xa estaría. Con respecto á cafetería da mina, durante o Covid venceu, igual que pasou coa de San Xusto, e hai que volvela a licitar. Non nos pareceu oportunos a ninguén que durante ese período tan crítico para a hostelería volvelo a quitar, pero se quitará. Imos facer un pequeno descanso e de contado continuamos co Contrastes Lousame.
Derradeiro bloque deste Contrastes Lousame aquí en Canal Rías Baixas. Nesta parte do programa imos falar de políticas sociais, igualdade, demografía, transición ecolóxica, participación cidadá e transparencia. Arrancamos, se os parece, os señores candidatos falando de políticas sociais e igualdade. Ten a palabra Anxo Moledo. Política social e igualdade, pois, bueno, desde o BNG de Lousame consideramos que a política social deste concello non é aceitada, porque consideramos que Lousame a día de hoxe tiña que xa ter unha residencia pública para a terceira idade, cousa que non temos, que falta. É unha cousa moi demandada cos veciños, porque hai veciños en Lousame que viven eles sós, están pasando a verdadeiramente penurias, que non saen da casa, que non teñen que lle vai a facer unha compra, nin siquiera xente que os acompaña. O gasto social do Concello, por suposto que se aumentou, pero podía ser moito máis o gasto social destinado ás persoas sin recursos que neste momento non se está a utilizar, que se utilizan por gasto social outras cousas, como pode ser o xantar dos maiores, que se utiliza para iso e métese en gasto social, cando iso podía aumentar vostede noutra partida. Tamén queríamos facer constancia da idea do Partido Popular que ten en mente, que é a privatización do centro de día de Lousame. Privatizar o centro de día de Lousame. E xa, cando se aprobou a relación de postos de traballo neste mandato municipal, quería deixar fora as traballadores do centro de día. Gracias ao BNG e gracias ás traballadoras dese centro foron incluídas. E mira como son as casualidades e o ben que miran os informes que dende a xencia que fixo o expediente puxeron a min como traballador do centro de día, recordo yo, porque fixen a alegación, que foi vergoñento. Pero non só quere privatizar o centro de día, senón tamén quere privatizar o SAF. E son cousas que vostede dixo públicamente en pleno, revisa as actas plenarias das comisións, etc. Vostede opta pola privatización, quere privatizar o Departamento de Deportes do Concello. Vostede é mellor que se presenta as eleccións e se gaña, que mete o Concello nunha xestora, porque nos irá mellor a todos. Recordo as palabras que me dixo vostede cando lle dixen que había que facer a obra da Escavia. Que para a da Escavia, a que baixa da Escavia, que se fixo cos cartos da Diputación. Díxeme vostede a que baixa de Furme para a Escavia. Fíxose cos cartos da Diputación, que non son da Diputación, son dos concellos, que nos corresponden cada ano, e que se elixen as obras por parte dos grupos políticos. Remate e imos xa con vostede. Queres que recorde que nos dixo? Obra que vostede non elixeu. Dixen eu que era irrenunciable para o grupo de goberno. Está vostede mentindo. No primer pleno que fun concelleiro reclamei esa obra e vostede díxeme, para facer esa obra hai que pechar o Concello durante os 4 anos e marcharnos para casa. Esa foi a súa resposta. Grazas, señor Moledo. Imos ir coa quenda, grazas, señor Moledo. Imos ir coa quenda do Partido Popular. Ten vostede un problema serio, de verdade, que ten que mirar. Vamos a ver, aquí todo mundo ten problemas menos vostede. Eu teño os gravísimos. Que obligaron a presentarse o seu partido. Pero vamos a centrar, señor Moledo, ímonos centrar na cuestión que estamos a falar de servizos sociais e de igualdade. Hai estilos políticos. Deixamos, se lles parece, as cuestións internas, cada partido ten as súas propias dinámicas, deixamos as cuestións internas de cada partido e nos centramos nos asuntos que, supoño eu, lle interesará máis aos espectadores de Canal Rías. Pero el non. Vamos a ver, en canto aos servicios sociais do Concello, se implementaron moitísimo, as horas se duplicaron, casi triplicaron dende o principio do meu mandato, digo meu porque cambian as corporacións, o meu equipo, vale? O 25% do orzamento deste ano é para servicios sociais. Temos asistencia aos maiores que viven sós, encargueime eu coa concelleira de percorrer aldeas, agora estamos contactando con veciños, nos están parece presuntuoso dicilo, agora saleu unha iniciativa que fai o que xa Lousame estaba facendo estes últimos 4 anos, sobre todo desde o COVID, o acompañamento ás persoas que viven soas, que estaban sí, vostedes clame, que estaban encantadas co servizo. Empezouse facendo individualmente, logo acabouse agrupando xa xente de que vivía próxima para recibir esas visitas xuntas e que puderan ser máis habituales, para o que pretendíamos que era que acabasen saindo outra vez ao lugar onde iban, aos talleres de memoria, ao clube de xubilados, a ximnasia de mantemento, a todas as actividades que damos no Concello, sempre
e ainda que teñamos que renunciar a outras cousas é que non se van a minorar, senón incrementar. Eso, o que pretendemos é a conciliación, que sea un lugar cómodo para vivir, para que se establezan familias. Pois falamos tamén de políticas sociais e igualdades, que xa completamos 2 minutos de intervención. Temos a mesa pola igualdade. Temos a oportunidade de seguir falando de contado, imos con Ana Domínguez. Sí, porque falamos de esos servicios de atención e realmente o que precisa a xente para que vostede cree que por aí van quizáis as nosas inquedanzas, é que o que precisa a xente non é só que se lle chame por teléfono e se diga, está vostede ben. O mellor o que precisa a xente é que haxa unha persoa disponible a que poder acudir, e que esa persoa sexa que se aproxime a eles, non só por teléfono, sino que sexa que se desplace e que se aproxime a eles, que podan ir ao Concello, a servicios sociais e pedir unha axuda, porque resulta que tiveron un accidente dun familiar o que teñen que coidar e non poden ir a traballar. Eso que precisan, eso non se lles está dando. O que queremos é que a xente poda acudir ao Concello e poda, nos 2 días ou 3 que ten de marxen, xestionar un servicio que lle permita continuar ca súa labor. Ese é un bo servicio. E ese é un bo servicio que Lousame foi desmantelando nos últimos anos. Sí, porque tiñamos unha asistencia temprana que foi cada vez, non é a temprana, porque a temprana é da Xunta, é unha asistencia propia do Concello, que tiñamos persoal adicado a eso, que foi desaparecendo e foise desmantelando. Nós o que queremos é que eso este aí, e que teña resposta inmediata. Tamén queremos axudas para que a xente se implante, porque vostede fala do turismo. Moi ben, e nós defendemos o turismo de Lousame, porque Lousame é maravilloso, ten uns paisaxes e uns entornos únicos, sí, pero o que necesitamos é servicios que den resposta a eso, é que ese diñeiro se quede. Ese diñeiro non é só decirlle aos veciños, pois poñede unha actividade, que seguro que tendes clientes, non, é axudalos para arrancar, é darlles axudas, subvencións, non só pedir subvencións para facer obras concretas, que despois esas obras non teñan repercusión, sino para os nosos vecinos. Pois seguimos falando de servizos sociais, de igualdade, introduzo tamén a cuestión da demografía, ten a palabra o candidato do BNG. Pois, a ver, nós consideramos que os servicios sociais do Concello estánse xestionando mal, como xa mismo o vimos durante todos estes anos. Xa lle dixen, vostede o que pasa cos servicios sociais do Concello é privatizar, privatizar, privatizar. E esa é a súa misiva. Pero vostede ten que ter claro que se Lousame pudera ter uns servicios sociais en calidade e condicións, poderíamos atraer a xente para vivir neste Concello. Pero non só iso, que as propostas que leva o BNG no seu programa, que é o polígono industrial de Pontefría, o marisqueo a pé, que a xente que vive en Lousame, que está vivindo en Lousame nestes momentos, pero non está empadronado en Lousame, porque senón perde o Permes, apostar pola planta, facer que a planta sexa máis grande do que é a día de hoxe, consideramos que podíamos traer xente para vivir para Lousame, pero a vostedes non lle interesa, están conformados, sentados no salón de plenos e fan unha política de mínimos, fan unha política para ter todo plan, non arriesgan nada a nivel social, non arriesgan nada a nivel económico, non arriesgan nada a ningún nivel. Lousame cada vez está esmorecendo e para as próximas eleccións municipais o Concello vai baixar dos 3.000 habitantes. É moi penoso que sexamos un Concello cada vez menos poblado e que co cal perderemos recursos que se nos están dando por poboación e cada vez menos, pero vostede sube os impostos aos veciños, pero nós non vemos que esos impostos se reflicten no gasto social do Concello. Eso sí, vostede, cando veñen un entroido ou ven o que sexa, regala lacóns e grelos, para eso esas partidas... Non regalamos lacóns ni grelos. Esas partidas, bueno, señora Villaverde, é que está no Facebook posto, de verdad. Como a súa concelleira lle está dando as cousas aos veciños. Pero vamos a ver, non nos tome por parvos, e deixe dicir que os demais mentimos sempre porque vostede é a súa palabra preferida. Está vostede mentindo, vostede mentindo, vostede mentindo. A única que non minta aquí é vostede, polo visto. Rematou o seu tempo, imos co Partido Popular. Vale. Servicios sociais creo que é un buque insignia do Concello de Lousame. Non chamamos por teléfono a xente, as visitamos no seu domicilio. Eu, persoalmente,
moitas veces, e detecto ao mellor cousas que problemáticas, non cousas, problemáticas que ao mellor non as coñecen os técnicos, e as fago saber aos técnicos para que actúen. E se fixeron moitas cousas que non as vou a nombrar aquí en emerxencia social por respeto ás persoas, porque eu non estou aquí para desvelar a identidade da xente que o pasa mal. A todos os niveles. Eu, poden decir vostedes o que queiran, o que intento ter os servicios mellores, que en servicios sociais, ao SAF, ao que se refería vostede, que é o servicio de axuda no fogar, o ordinario, non o de dependencia, se aumentaron moitísimas horas, pero moitísimas, e todavía pedimos máis, agora mismo, e algunhas, pois, para educación social, para situacións que se dan en algunhas familias que teñen que mellorar para que a calidad de vida sea mellor, non porque lle falten recursos, sino por outro tipo de problemáticas. É unha área apasionante para min, a das servicios sociais, pero moi complexa, e da que é moi difícil dar datos. O que sí digo é que se está traballando continuamente pola concelleira e por min mesma, que é un sector o que creo que hai que dedicarse ás persoas, sobre todo nun sitio en que hai moita poboación maior, aos maiores e tamén aos nenos. Aos nenos, tan pronto nacen, estamos pendentes de que pidan todas as axudas que poden, de que estén atendidos, de que podan deixar os nenos para ir a traballar no servicio Concilia, se vai ampliar o servicio Concilia nunha persoa máis, porque quedamos, bueno, fai falta outro monitor. En época de vacacións, somos o único concello que todas as vacacións tamén sigue o servicio Concilia. Que temos a guardería, bueno, o punto de atención á infancia para aqueles que queiran asistir ao punto de atención á infancia, que temos actividades culturais para eses nenos tamén en vacacións que complementan o Concilia, que temos actividades deportivas non privatizadas, era o señor Moledo que as quere privatizar, e con respecto ao SAF o externalizamos, que lle chama privatizar, para que? Para que os sábados e os domingos tamén haxa servizo. Grazas, señora Villaverde, imos co Partido Socialista. Se xubilaron, grazas, señora Villaverde, imos co Partido Socialista. Se xubilaron son contratacións temporais que non son permanentes. Menguouse no número de servicios que se están a dar e no número de persoas que están a dar ese servicio por parte do Concello. No Concello de Lousame movémonos por subvencións. Agora mesmo están dando subvencións para unha determinada actividade e son esas as que nos facilitan xestionar posiblemente moitos dos servicios que temos. Ese é o problema que voltamos sobre o primeiro punto de hoxe, que lamentablemente en Lousame movémonos por impulsos que fan que, por exemplo, para os nenos agora mesmo se este cubrindo un parque infantil ou se vai a cubrir, como anunciou vostede, porque se vai a cubrir, por qué? Porque temos unha subvención e vamos a asumir un porcentaxe desa deuda porque temos subvención. Ao mellor o que temos é que asumir realmente unha deuda, pero para dar uns servicios de calidade, e esa deuda que permita que teñamos máis capacidade ou que os nosos veciños teñan máis capacidade para cubrir ou pagar esa parte que lles corresponde do centro de día, porque agora mesmo moitos dos nosos veciños non poden asumir a deuda que poderían supoñer para eles ir a un centro de día. Ao mellor, hai algúns que sí poden permitirse ese centro de día no Concello de Lousame, pero agora mesmo ocupan moitos máis usuarios de fora que de Lousame. E posiblemente necesitaríamos máis prazas aí no centro de día. É verdade que os nenos son necesarios, pero os nenos é un 10% da poboación, os maiores é un 30% ou 35%, e necesitan moito máis, e tamén no Concilia, porque agora mesmo eu, ao mellor, teño un problema máis de conciliación con meus pais que con meus fillos. Eu non, porque agora mesmo non están comigo, pero hai veciños que teñen ese problema e hai veciños que me trasladaron ese problema, acudir ao Concello e non ter esa capacidade, porque o Concello non ten esa capacidade para darlle resposta inmediata que necesita. Iso que precisa, porque non lle dá, porque a do Concello non hai nadie que lle responda. Pero como non vai haber que hai tres persoas técnicas, precisamente, onde están? Todos os días traballando, e saindo a domicilios. Se lles parece, seguimos avanzando, porque o tempo continúa correndo e a noite continúa avanzando, así que imos ir introducindo tamén outros asuntos, como a cuestión da transición ecolóxica, podemos falar tamén de eficiencia enerxética, e xa introduzo tamén outra das cuestións que aínda nos queda pendente de tratar, como é o asunto da participación cidadá e da transparencia. Imos co BNG.
Vale, mira, no BNG levamos no noso programa un transporte a demanda para o Concello para facilitarlle as vida á xente, como pode ser no caso de Mazaricos, que se fixo, implantouse, que pode ser necesario nestes momentos que non existe o Lousame. Vostede pode dicir que existe, pero non ese servicio non está posto en marcha. Despois, queríamos que o noso Concello non é accesible, está incumprindo vostede a lei, porque o Concello de Lousame non é accesible porque a xente non pode acudir á planta de arriba para facer ningún trámite. No Concello? No Concello. O ascensor? O ascensor, cantas veces funciona o Pois ascensor? moitas, para toda a xente que o necesita. Sí. Funciona todo o día, cando a xente o necesita utilizar. Ou non sabía que o había. Sí, pero vamos a ver, señora Villaverde, o Como ascensor pode funciona... decir que non se pode utilizar o ascensor para acudir ao Concello, en planta de arriba? Sigo. Despois, xa dixen, o da demografía, que as nosas propostas instalaríamos poboación. E moi ben dixo agora o presentador que introducía outros temas, que é a participación cidadá e máis transparencia. O Concello de Lousame, que vostede goberna e preside, fai as comisións todas informativas por vía urxencia. Por que? Non nos dá tempo a oposición a mirar a documentación. O outro día vimos como levou a un pleno e máis a comisión o mismo día a documentación. Vostede fai nos chamadas que vinde por aquí antes para ver a documentación, que vou levar isto por vía de urxencia. Despois vostede non traslada a ningunha iniciativa dos demais grupos políticos ao pleno, que se presentaron varias e ningunha. Mismo o outro día presentamos unha declaración institucional en apoio de Ana Miranda e non se dixose en riba da mesa porque había que coñecer o historial dilectivo dela porque Israel lle prohibira a entrada. Pero vostede pode decir eso, mantelo así, tal cual está, sin Vamos a ver, temblar. o que estaba ao seu lado foi o que dixo. Non sabemos o que fixo para que lle prohibiran a entrada. Había tres grupos políticos. Quedalle de segundos e ximos como É outra cousiña. E vostede falou fai un momento dunha senda que se lle parou, da senda que se lle parou, parouselle tal xa nun primeiro momento, e a contestación que se lle dixo a esa veciña foi que non se podía vivir tan tranquila na súa propia casa. Esa foi a contestación que tuvo esa señora. Gracias, señor Moledo, pues continuamos. Gracias, señor Moledo, continuamos. Damos a palabra ao Partido Popular. Lembrolle que estamos falando tamén de transición ecolóxica, eficiencia enerxética, participación e transparencia. Moitas gracias por recordarmo. Non me vou a meter en esta batalla que non leva a ningún lado, mintes, non mintes, porque isto é, bueno, é increíble. Xa estás. Entonces, por favor, un pouquiño de respeto, señora Villaverde. Que me toca falar. En aforro enerxético se fixo un esforzo grandísimo, aínda así nos costou moitísimo aguantar a subida como todos os veciños, a subida da tarifa eléctrica. Como ben antes comentei, se pideu para unha parte do Concello financiación, que claro que hai que pedir e moverse para pedila ao Ministerio, que para eso salen, se pediron para cambiar o alumeado público por un alumeado máis sostible. Se nos concedeu esa subvención. Non, tuvemos que renunciar á segunda porque todavía non nos resolveran e estuvo 5 anos parado nos adiantando os cartos sin que os resolveran. Fixemos unha moción que presentou o Partido Popular e que como moitísimas veces eu levo a proposta e se apoia por todos os grupos cando é algo, o fixemos moitísimas veces nesta legislatura, por vostede tamén. Correcto, vou a seguir. Despois se cambiaron os alumeados nos locais sociais, bueno, en edificios públicos, no Concello, na Casa da Cultura, no Centro Educativo e tamén nos locais sociais todos, o que se fixo foi ir a unha calefacción máis sostible, como son as caldeiras de biomasa, de pellet, vale? E o aforro é importante, pero hai que seguir. Ahora temos pedido outro proxecto para continuar co cambio das luminarias do Concello, que tamén nos foi concedido e que deixaría case ao completo cuberto ese espazo. Pero tamén estamos pedindo placas solares porque temos un problema cas calefaccións, hai unha facturación moi elevada, entonces temos que tratar de aminorala. Vamos a poñer placas solares, aerotermia para o Concello,
para a calefacción, que é da tarifa nocturna. Ten que ir rematando. E tamén estamos, que é algo que levamos no programa e que xa está iniciado o estudio para facelo, de facer unha comunidade enerxética que nos permita autoabastecernos e incluso vender enerxía. Partido Socialista. Xa o presentamos. Sí, o da transición ecolóxica e o das subvencións, isto ven de lonxe. Lembrolle que estas subvencións veñen dende hai tempo e algúns dos aforros que se están a facer en alumeado público, en lugar de ser unha transición e realmente dar un aforro porque se cambian as luminarias, o que se fixo foi cambiar por uns sistemas que moito menos eficientes e que o que están, sí, agora e antes. Quero lembrarlle que vostede como alcaldesa leva 2 legislaturas ganadas por vostede, pero houve un alcalde do PP antes, nas que xa estamos falando de vostede leva do 2012. Isto non é unha cousa de agora. Estas axudas veñen dende antes e xa se estaban xestionando. Que pasa? Que estamos xestionando as subvencións, o que lle estou dicindo é que nunca dan o resultado porque nunca se fai un control sobre a realidade desas subvencións. E a realidade é a necesidade real desas subvencións e como despois repercuten para os veciños. E ao mellor hai que renunciar a algunha subvención, se non vai a dar o resultado. É iso que lle digo das subvencións, porque lle digo que hai elementos agora mesmo polas estradas que dan unha iluminación bastante inadecuada e que fai inseguras as nosas rúas. E iso é porque simplemente non hai un control, nin hai unha xestión adecuada das luminarias do Concello. Quizáis é porque a contratación non se fai da maneira adecuada ou porque non se están a facer o seguimento destas da maneira adecuada. Creemos que o que falta é coordinación, o que falta é xestión, é o que lle falta ao Concello agora mesmo, é porque estamos nun desgoberno total. Non podemos controlar todo, é verdade, porque é moi amplio o Concello, pero se realmente se fixera fincapé en uns elementos concretos que deran a maior proximidade, porque ao mellor non é Porto Bravo precisamente a zona máis próxima para todos os veciños de Lousame, pero realmente o que temos é que concretar, e o que estamos a facer no aforro enerxético que fai é crear máis inseguridade. Pois así chegamos ao remate do debate. Imos ir xa co minuto final no que cada un dos nosos candidatos aquí presentes terán oportunidade de dirixirse a toda a audiencia de Canal Rías Baixas e en especial, como non, os seus veciños e veciñas nesta parte do programa, neste minuto final. Comezamos polo candidato do Bloque Nacionalista Galego. Ten por diante 60 segundos a aquela cámara. Moi boas noites, gracias por escoitarnos. O BNG é a gran forza de esquerda nestas eleccións neste Concello. Temos un proxecto claro, temos un proxecto con ideas para sentar poboación, para traer recursos para o Concello. Temos un proxecto de xente nova e con xente con experiencia que se achegaron a nós, e se fai 4 anos nos presentábamos con un proxecto xa iniciado, agora é o culmen de este gran proxecto. Presentámonos cunha lista con xente de todas as parroquias que está representada por cada unha das veciñas de Lousame e que todos eles aportan, e seguiremos escoitando os veciños para que nos sigan aportando as súas ideas e para mellorar o noso Concello. Nada máis, despedirme de todos vostedes e moitas grazas. Grazas, señor Moledo. Imos agora co minuto final da candidata do Partido Socialista, aquela e a súa cámara. Dende a agrupación municipal de Lousame do Partido Socialista, o que creemos e o que pretendemos é dar exemplo de xestión. Creemos que non se están a facer as cousas como se debe, porque os veciños non están a obter as respostas que precisan. O Concello debe ser a entidade máis próxima, a que debe dar resposta o máis pronto posible. E quizáis esa resposta non se debe concentrar nun núcleo. Nós o que plantexamos é que se podan xenerar 3 núcleos, 2 núcleos de traballo e un terceiro núcleo que sexa o de administrativo, pero que sexa o Concello o que se traslada aos veciños, es que os veciños teñan unha resposta pronta e
e xusta sobre as necesidades que obteñen e sobre as necesidades que teñen no día a día, porque eso debe ser o Concello, debe ser unha entidade próxima. Grazas, señora Domínguez. Imos co minuto final da candidata a reelección polo Partido Popular, 60 segundos, aquela é a súa cámara. Rematar este debate agradecendo que nos prestasen este servicio, dicenlle aos veciños de Lousame que nos presentamos o noso grupo cunha lista de xente de todas as idades, con xente con moita ilusión, con ganas de traballar por Lousame e que imos a seguir ca boa xestión, estando próximos aos veciños como estivemos durante todo o tempo, e non no Concello, sino en todos os lugares. Todos teñen accesibilidade ao grupo e persoalmente á alcaldesa sempre que o necesitan, que os traballadores están ao seu servizo, que o saben os veciños que recurren a nós, e o facemos da mellor, o vamos a seguir facendo mellor todavía. En canto á xestión interna, explicarei un día ao Partido Socialista cal é a xestión interna, que aquí non dou tempo a expoñela, pero ya explicaremos. E aos veciños que o que teñen que percibir de cada un de nós, con todas as cousas que facemos cada día, mellorando os servicios sociais, mellorando a atención aos menores, mellorando actividades culturais, rematou xa o seu tempo. Grazas, señora Villaver, son tan só 60 segundos, xa sabemos que un minuto non chega a nada. Moitísimas grazas aos tres candidatos do Concello de Lousame por estar esta noite aquí en Canal Rías Baixas, e sorte os tres o vindeiro 28 de maio. Así rematamos este Contrastes que dedicamos ao Concello de Lousame, pero collan papel e lápiz porque continuamos coa programación en clave electoral aquí en Canal Rías Baixas. Xa están a ver aí na súa pantalla. Mañá martes Contrastes Catoira, o mércores Contrastes Barro e o xoves Contrastes Moraña. Xa ven que continuamos percorrendo toda a xeografía das Rías Baixas, escoitando a todos os candidatos e candidatas. Xa saben que ademais poden ver estes espazos electorais na nosa canle de YouTube e todas as datas dos 30 debates que temos aquí programados en canalriasbaixas.com. Pasen boa noite.